A illa de Arousa, a illa, ocupa un lugar salientable nas Rías Baixas galegas. Aínda que non se atopa dentro do Parque Natural das Illas Atlánticas, goza dunha posición de privilexio no medio da ría, frente á costa de Vilanova e Vilagarcía. Declarada reserva natural pola Unión Europea, os seus 36 km de perímetro costeiro nos agasallan con innumerables e diversas vistas da ría, segundo o lugar onde nos atopemos. Compre visitala en tempada baixa para poder percorrela a modiño e disfrutando do paseo, da tranquilidade, do silencio, só interrompido polo canto dos paxaros, polo murmullo do vento e polo romper suave das ondas do Atlántico sobre as finas areas das súas praias. Se a lenda conta que o creador deixou en Galicia a pegada dos seus 5 dedos, deseñando as súas rías, a illa emerxe desafiante frente ao océano, se cadra, para servir de lugar de refuxio aos náufragos necesitados de axuda. Bueno, pois nada, seguimos bordeando o sur da illa de Arousa por o chamado Parque do Carreirón. Mirade que bonito. Transcurre, bueno, seguindo o perímetro do sur da illa de Arousa, con un percorrido de casi 4 km. Hai outro itinerario máis corto, pero paga a pena seguir o camiño longo, o proxecto longo, e fijadevos, transcurre por medio de pinares, deixando pois as rochas de granito á esquerda e ao fondo a ría de Arousa. É realmente agradable porque non hai ninguén, moi pouca xente, de feito nos atopamos ao longo do traxecto, que pode durar algo máis dunha hora porque un se vai parando constantemente a admirar a beleza deste paraíso natural. Bueno, esta paisaxe demostra que o paraíso non está tan lonxe como a veces pensamos. Podemos atopar moi preto de nós. O tema é saber aprecialos.